Hola, bos días, chámome Mariano López Nieves, son o candidato por o Partido Socialista PSDG PSOE en Chantada. Antes de nada quería deixar claro e de pedir, agradecer basicamente o traballo realizado por a anterior responsable local Raquel, que está tamén colaborando con esta candidatura, así como os seus membros que tamén están aportando ideas e aportando traballo. Vamos a liderar un equipo que vai a representar todos os sectores da sociedade chantadina, pois o agrario, o gandeiro, o sector de servicios, de comerciantes, sector industrial, traballadores, etc. Estamos dando voltas de propoñer uns incentivos á natalidade, tanto directos como en temas de exencións ou incluso mirar como podemos reforzar o tema de pediatría. Pensamos tamén que as infraestructuras que temos non podemos esperar ao último momento para andar agora bacheando en cada un dos sitios, temos que facer un plan anual de que cada infraestructura, cada carretera, temos que poñelas en valor e poñelas, arreglalas. Queremos facer un apoio tamén ao mundo da agricultura e da ganadería, é dicir, un mundo importantísimo e esencial en Chantada, polo tanto, están desaparecendo explotacións. O que queremos é, de alguna maneira, desde o que podamos facer dentro das competencias que ten o Concello, pois intentar axudar que esas desaparicións, esas explotacións desaparezcan, potenciar o mundo da viticultura, e tamén o que queremos é gestionar o Concello de tal maneira que aproveitar os recursos que ten, tanto humanos como materiales, para que esos recursos cheguen a todo o mundo e todo o mundo se sinta que o Concello de Chantada é a súa casa. E tamén, por último, evidentemente, unha zona como esta, primordial na Ribeira Sacra, aproveitar ese patrimonio material e inmaterial que ten para promocionar o turismo e para que a xente que veña a Chantada se sinta a gusto e teña ganas de volver.